servicio de urxencias do Hospital do Salnés abrangue unha poboación de máis de 75.000 habitantes, repartidos en 6 concellos. É unha das comarcas económicamente máis activas e no verán, debido ao turismo, aumenta notablemente a súa poboación, superando os 100.000 habitantes. Cóntase cun equipo de máis de 100 profesionais das diversas categorías que conforman o servicio de urxencias. Ten ben establecidos circuitos de atención dende triaxe, tamén internos de coordinación con outros servicios do hospital, así como con servicios externos de referencia, sempre con trazabilidade dos subprocesos. A estrutura do servizo baséase en torno a circuitos asistenciais ben diferenciados, críticos, boxes e consultas de baixa prioridade. Conta, ademais, con área de tratamento e diagnóstico para doentes ambulatorios, área de camas de observación con ingresos de ata 24 horas e a unidade de tratamento, con ingresos de ata 72 horas. Formación pregrado e postgrado, formación MIR dende o 2009 e formación EIR dende o 2016. Os usuarios perciben un entorno asistencial ordenado e confortable, cunha atención personalizada e segura. Destaca a alta cualificación do persoal e o sólido traballo en equipo. Grazas ao traballo dun gran equipo, acádase o noso obxectivo prioritario: a máxima calidade e seguridade asistencial dos nosos doentes.